A UNED estrea sede en Lugo coa apertura do novo curso académico. O bello Hotel Miño acollerá agora os máis de 1000 universitarios que cursan estudos a distancia. Aquí han sido varias las instituciones que han colaborado en esto. A Diputación lo tengo que agradecer muy especialmente porque ha sido impulsor de todo esto, pero también el Ayuntamiento de la ciudad y los ayuntamientos de las aulas tal, han hecho que el centro de Lugo sea hoy en día una realidad pujante, ¿no? Aquí virán facer os exames presenciais e asistirán a algunhas clases e titorías. Tamén dispoñen de biblioteca e salón de actos. Eu inicié en os estudos este ano na UNED, estou facendo traballo social, por agora acabo de comezar, bueno, bastante ben, bastante a gusto. No Centro Asociado de Lugo pódense cursar 22 titulacións de grao, a máis do curso de acceso a maiores de 25 e 45 anos. Estou facendo o curso de acceso para maiores de 25 anos, e bueno, eu outro solo fora un par de veces, porque este ano o primeiro ano, pero bueno, eu creo que hai unha considerable diferencia do outro lado a este para mellor. Nas obras de acondicionamento e no equipamento do edificio, a Deputación investiu preto de 2 millóns de euros. Hoxe é seguro que é un día que marcará a historia educativa na nosa provincia, un día de celebración para todos os lucenses, no que poñemos en marcha oficialmente na capital da nosa provincia a sede da UNED, que vai ser un referente para o noroeste de España. Fai 10 anos isto sería impensable. Por aquel entón, Lugo era a única capital de provincia que non dispoñía de sede da UNED. Agora a institución provincial aforrará os 105.000 euros que viña pagando do alugueiro anual no anterior emprazamento da UNED. As grandes ventaxas e beneficios para todos os lucenses deste ambicioso proxecto. Consolidar a existencia da UNED en Lugo, coa permanencia da sede, adaptar o centro ao novo marco universitario europeo, gañar espacio para acoller os alumnos da UNED en Lugo, en constante aumento dende a súa creación, aforrar custos cunha sede en propiedade e non en aluguer. Coa súa apertura culmina o proxecto que a Deputación e o Concello de Lugo comenzaran hai 6 anos. Alcalde Orozco, gracias por ese trabajo e ese empeño en que Lugo non fuera a única que non tuviera un centro asociado de la UNED. Se consiguió, se hizo un gran trabajo e hoxe é un referente, pois creo que a nivel nacional, deste novo centro de la UNED, que estaba en outras instalaciones buenas, pero non eran propias, por lo tanto, non tenía como entidad. E iso se debió gracias ao trabajo do presidente José Ramón, que en su día iniciou todos os trámites para que isto fuera unha realidad. A rehabilitación rematou o verán pasado. Este aparcadoiro con 90 prazas de estacionamento foi a última das intervencións. Na provincia, a UNED conta con outras dúas sedes, as de Viveiro e Monforte de Lemos. Santiago Fustal.